Ciclistas de todas as idades tomaron as rúas de Lugo no Día da Bicicleta, unha iniciativa do Concello de Lugo para fomentar o deporte, pero tamén unha aposta pola bicicleta como medio de transporte. Apostar por unha mobilidade distinta, por un modelo de cidade que implique pois, outro uso de transporte, utilizar e vincular a bicicleta como uso de transporte, non só como feito deportivo, e polo tanto creo que este Día da Bicicleta pois, axuda e contribuye a elo. Enchela a cidade de ciclistas era o obxectivo, e quedou cumprido neste evento que ten a colaboración de La Voz de Galicia. Como todos os anos, e creo que van 24, tratamos de que un día as bicicletas tomen a cidade, compartan calle, compartan rúa, os pequenos, os pais, os abuelos, as familias, e se convirta nunha festa da bicicleta. E, bueno, conseguímolo outra vez, o día axudounos e houve un montón de xente. O percorrido de 6,5 km discorreu polo centro da cidade. Por la Ronda de la Muralla, por Ramón Cedeiro, Calle Villalba. Comezou e rematou na Praza Maior, onde se fixo un sorteo, e demostrou que os lucenses están en forma. Algúns participantes apostan pola bici por motivos de saúde. Bueno, non son moi deportista, pero é bonito ir todos en familia, cas bicicletas, e bueno, potenciar un pouco a vida saudable. Outros na defensa do medio ambiente. Ben, máis que nada por eles, para que se vayan concienciando que andar en bici, hacer algo de deporte, e bueno, é cuidar o medio ambiente, claro. A maioría participaron en familia. Con miña nai, con meu pai, con miña irmá, con meu tío, cuns amigos do gimnasio. A experiencia resultou satisfactoria. Divertido. Eu creo que está ben, porque todo o que sea pues, fomentar o deporte, a bicicleta entre a poboación, pues, é perfecto. De gente quizás veamos máis gente este año que año pasado. Quizás hai máis gente este año, non sei se é o tempo ou o que é, pero hai máis gente este año. Eu noto máis niños, veo máis gente. E todos reclamaron respecto polos ciclistas. Reivindicar un pouco o noso espacio nas vías urbanas. Pouco o carril bici e tamén que a xente entenda a necesidade dese carril a 30 para os usuarios. Non andar mezclado ao redor dos coches porque os nenos non se pode andar. A cidade reúne as condicións porque é unha cidade moi chá. 2.000 persoas pedaleando polas rúas de Lugo demostran a afición e as posibilidades que ofrece a bicicleta como medio de locomoción. Ciclistas hai, bicicletas tamén, e ganas de usar a bicicleta tamén, temos unha cidade que máis se presta a elo e, polo tanto, aquí tamén, pois, desde a administración, é un pouco que pretendemos motivar, incentivar pois, ese uso. Non?